vou ler poemas escritos ao longo do ano 2021, todos eles inéditos, e que, bueno, posiblemente constitúan ou están empezando a constituir un libro futuro. Lerei cada poema facendo no remate unha pausa un pouco longa para que se perciba, en fin, ese remate e que vai comenzar outro. E non vou facer máis comentarios, creo que os poemas, en fin, se expresan por eles mesmos, non precisan maior comentario. Brúan, ouvean, bradan os animais profundos, desde o fondo onde nunca ninguén habitou. Furan na noite un túnel de estupor, desesperados, tráxicos, agónicos. Non sei que me queren nesta hora sen cifra. Sinto as voces de auxilio como se fosen da miña boca. Son eu quen na alta noite ouvea desde o fondo onde nunca ninguén habitou. Entrégome ao fervor de ciencia e límite, ao poder da fatiga e da incerteza, á serenidade da repetición. Tento comprender a dimensión precisa dos segmentos do día. Procuro un ángulo de luz que apenas vive, unha figura única construída no azar das ondas que se extinguen. Lavo o meu corpo coas augas protectoras da paciencia. Aprendo a austera disciplina da melancolía. Tres veces érgome do leito en posición involuntaria de vixía. E son tres vidas, e son tres instantes de aflicción. Subo á terraza para ver as luces que agabean detrás do mar. Lonxe dormen as xentes. Entro na hora segunda para ouvir o voo da curuxa, un asubío opaco, un enigma, un sinal, unha advertencia. Coa luz das cores cegas e dos ollos toldados do alborexar, érgome para queimar o soño. E son tres vidas, e son tres portas que van abrindo as alcobas da morte. Para que este desfile de formigas? Entran por todas as fendas e transportan o fardo dos rumores negros do vergoñento roce do mal facer. E veñen cando xa non hai tempo, pois ficou rematada a construción da casa en sólida feitura, inmutável xa, pero vencida. Para que esta invasión de noticias adversas, documentos pronunciados polo fiscal da sombra? Que me deixen sentir as augas das horas consumidas e que non me sometan e que non me fragmenten. Toda a noche oyeron pasar pájaros. Algúns eran nocturnos, betún, materia cega. Os paxaros brancos voaban nun rumor de cobra. Algarabía ou tumbos do alén cruzan o mundo de mar a terra. Anuncian co seu bater de as na escuridade a mudanza da sorte. Toda a noite aquela destemperanza, afán. Nesta noite miña, ausencia de que vaia abrindo o día e se deteña o fervedoiro que apenas se comprende, ameaza, imprecación, escarnio, e regresar á calma e que cese este pasar de paxaros nocturnos, de paxaros brancos, co seu rumor de cobras. Esta non é a hora da grandiosa escorrentada dun milleiro de búfalos, nin a do desprendemento monumental das augas fluviais sobre a liña da beiramar, nin a do estouro da canción comunitaria que edifica as montañas da ira. Vivimos no círculo dos eidos calcinados da derrota, do dominio insidioso do gas negro, da soidade murcha, camiño da podremia. Este é o día da ignorancia espectacular e dos movementos necios,
o día da insensata gobernación dos mentecatos e do balbordo átono das multitudes obtusas. Debemos fuxir deles, regresar á illa da melancolía, marchar pola ribeira sen norte, sen nome, sen razón, como aquel que soñaba: irei pela mariña vendendo aceite e fariña. Percorro a casa insomne, vixiante, sonámbulo, dormido. De todas as alcobas sae o vento dos soños que me enredan. Pedro desmonta o mundo peza a peza, quilómetro a quilómetro. O volante de inercia, os volcáns, os glaciares, o turbocompresor e a cadea continua dos arquipélagos. Usa chaves de espiga e soña que perdeu os alicates. Antón instala ríos e avenidas, conduce as augas, teima en construir esqueiras de chanzos invertidos, convoca a tribu máxica que canta mentres prepara a masa. Todos rin nos seus soños, berran, choran. Eu non entendo o idioma que producen. Bea organiza o tempo dos lugares, reordena as fronteiras, modela as formas básicas da luz e reparte os oficios e soñan as crianzas cos países de Urano, Serpentina, Luceira, Samaína. Percorro a casa arriba, abaixo, lonxe, adentro, por todas as alcobas. Aspiro o pó dos soños e comprendo a vida dos que dormen. De bultos que van chegando sobre a liña da cadea de produción e non hai tempo humano para domealos, dobregalos, sometelos e despois respirar e respirar. E dos avisos que veñen por abaixo, ira, ameaza, desterro, nas bocas de metal carbón dos insignificantes capataces. Ai, da engranaxe sebosa do sindicato amarelo. Ai, da sede incontinente dos que beben no ar oxíxeno dos corpos de pernas inestáveis e de brazos que se van facendo goma inmaterial e de vans a mover unha roda azul durante 20.000 segundos, sempre, a toda hora. Pero ai do día da luz universal, da sabotaxe. Entrou na casa a serpe, a que vive 100 anos debaixo da sobreira, a que escribe na area o río da venganza, a que canta cos dentes. Fosen os cans, os lóstregos detéñense no alto con luz perpetua. Corremos da cociña ao fallado invocando o seu nome de horror. Escáncer, cobra, víbora. Hai que matala. Mata esa desgraza con bátega de pedra e cun vaso de xofre. A morte da serpe é filla do vendaval. Non quero máis sentir o musgo da agonía. O lóstrego despréndese, fosen os cans, corremos alén dos muros. A serpe ocupa a casa, a súa morte canta cos dentes. O que atravesa os campos en respectar camiños nin cancelas, vencido pola sede de todas as feridas. A quen todos coñecen e lembran de outros tempos, o que marchou e nunca dixo estou aquí, estou ali. O que perdeu a vida na revolta e esqueceu o seu nome entre todos os nomes e morreu na penumbra. El é quen atravesa as veigas cara á praia e na ribeira arde. As súas cinzas disólvense no mar e ninguén di marchou, aquel home marchou. Aquela convulsión de labios que tremían para abrirse, entrar, que ti tamén entrases, confundirnos abandonados. Ser case morte, case tempo anterior ao tempo, nada, cegos, xordos, dormidos. De dedos que premian a pel para recoñecela, asombro das nádegas nas mans,
as coxas no seu voo acuático e sen norma, e dos ollos, os ollos que rachan o cristal por mirarse e fuxir e regresar e saber que xa somos únicamente ollos. Palabras as que quedan só sílabas, aquel non sei que xa nada significa se non é na memoria. Derrota, este inhumano desfalecemento, este fracaso, esta imposibilidade de morrer outra vez abandonado. Volvo a casa que se foi despoboando en dor de exilio. Transparenta a figura da miña nai detida no limiar. Derradeira habitante das alcobas que xa non canta para espertar os fillos un por un cando comeza o día. O pai na posición invariável da pedra volcánica, sentado no seu lugar, fundido no rumor do pensamento. E nós, restos de luz na tebra da casa derrotada. As últimas portas do mar que nunca alcancei, as rúas clandestinas onde non me perdín procurando extravío, os cegos pasadizos, os túneis ferroviarios da montaña, as árbores maiores co seu cimo de néboa, as fábricas prohibidas, as aldeas do alto aonde nunca se chega, todo o que non foi lume nos meus ollos, o que non vai arder, hoxe é un murmurio indigno que me acusa e traza o circundado da existencia, esta casa de hóspedes do último arrabaldo. Se sobe a néboa desde o mar, envolve as árbores e de raíz as rouba, daquela chegan máis unha vez á miña casa as 4 mortes, as nosas 4 mortes do vivir de sempre. Desde o primeiro día de xuño na ribeira das ondas como copas de cristal de Murano, como se o mar dixese, van ir marchando, de tempo en tempo. Serán golpes da porta mainamente acordados que a brisa tece e cose. Son 4 alcobas de silencio que non se abren nunca. E sobe a néboa para segar as árbores da casa. Alguén verte na copa o viño inesperado, ese que trae noticias de tempos e lugares extraños á memoria. Celebramos a ciencia da sorpresa, sentimos a paixón da vida clara. Pasa un tren entobado na sombra das acacias. No vagón dos durmidos vai un neno sonámbulo. As palabras que soñan veñen a nós. E como son as árbores? Pregunta. A copa no espello dos meus labios pronuncia a desmesura. Sei como son as árbores. Esa xente que baixa pola beirarrúa ven das partes altas dos barrios montañosos. Son rostros lisos de pel plastificada. Non falan, non sorrín, avanzan, non me miran e non deixan nunca de pasar. Non podo deter o seu camiño, que regresen á casa recóndita onde dormen. É xente miña, veñen do arrabaldo clandestino da visión. Do pai herdei a condición desértica da pel e a curiosidade por todos os oficios da banda do mar. O meu sangue circula bagacento e bate con vigor excesivo. Da miña nai a vontade de resistir e unha furia traslúcida que parece nostalgia nos ollos desatentos. A dor do mundo, a mágoa de vivir, preme nas vértebras, traballa en erosión, incisiva, teimosa. Do herdo das xeracións humanas recibín a febleza dos dentes e o terror da soidade. Permanezo en labores de asombro e de incerteza. Construo a emoción da expectativa. Así vive este tempo de hoxe no meu corpo.